Ola a todos. Neste pequeno vídeo tutorial imos ver como gravar e subir arquivos de son a páxinas web e blogs. Trátase de gravar a nosa voz para explicar ou complementar un traballo. Podemos facelo de dous xeitos. Podemos gravar previamente a nosa voz nun programa como Audacity, que estades vendo aquí e que tedes instalado nos vosos equipos a volar, e logo este arquivo de son en formato MP3 teremos que subilo a unha páxina web para obter o código HTML. Outro xeito sería gravar directamente o son en páxinas web que xa nos facilitan o código HTML preciso para logo poder embebelo na nosa web. Unha delas é Vocaroo. Como vedes, danos a posibilidade de subir un arquivo de son que xa teñamos grabado, por exemplo, como explicamos anteriormente con Audacity, ou ben gravar directamente a nosa voz no equipo. Probaríamos cun arquivo de voz calquera, poderíamos escoitalo, e logo, se estamos satisfeitos, clicamos para salvar ese arquivo e nos facilite, como vedes, a URL dese arquivo ou ben o código necesario para poder logo embebelo na página web ou no blog. Outra páxina similar é SoundCloud, que tamén nos permite subir un arquivo que xa teñamos grabado para facilitarnos o código ou ben iniciar unha nova grabación de voz. Faríamos tamén unha proba de son para ver o resultado. Detemos a grabación cando queiramos e subimos o arquivo. Unha vez subido, gardámolo. Este é o arquivo, clicamos en mostrar, clicamos en embeber e teríamos o código necesario para subilo á web ou ao blog. Isto foi todo. Espero que vos sexa de utilidade. Podedes facer as vosas consultas no foro da aula virtual.